Permites que tendes aí nesa serie, que hoxe, por certo, se estrea aí o grande nas Cancelas en Santiago, que tamén vos falaremos diso, por se queredes achegarvos a coñecer pois as grandes estrelas desta casa. Pero primeiro, ímonos ata Sarria, porque ali, Andrea, antes pois nos comentabas que estabas nun local de antigüedades onde teñen auténticos tesouros, non, Andrea? Pois efectivamente, Rocío, estou nun anticuario, estou nun auténtico paraíso das antigüidades, estou aquí con Carmelina. Hola. Contame, como nace todo isto? De onde saen todas estas antigüidades? De moitos anos de traballo. Pero foi xa teu pai. Sí, meu pai empezou no 62-63 cas primeiras cousas, e pois pouco a pouco aquí seguiu. O sea, isto é de miñas irmás e meu, pero claro, eu son a que estou aquí, porque me gusta moito. Claro, porque isto xa é paixón, o sea, tes de todo, o sea, poderíamos dicir casi. De todo non, pero hai moita variedade, iso sí é verdad. Pero isto é unha pasión, desde logo. E a xente comparte esta paixón, a xente achégase aquí curiosa, ven moita xente. Sí, hai moita xente que ven simplemente a ver. Nós aquí facemos de museo gratuito todos os días. A nós non nos molesta, nós que queremos que disfrute a xente tanto como disfrutamos nós vendo a eles. E contanos, porque imos pasar por aquí, porque temos unha curiosidade que non somente ven xente a mercar, senón que tamén ven xente para series, para películas, sí, para alugalo. Sí, precisamente esta tarde vai vir unha persona a facer fotos para unha serie. E contábasme que temos por aquí unha peza que imos ver agora mesmo, que é un carro que foi para unha serie, feita aquí en Galicia. Sí. San Simón, estuvo na isla de San Simón. É unha serie, non sei como se chamaba a serie, non sei se chamaba San Simón ou non, pero ali estuvo, ali. Ou seja, estas antigüidades podense disfrutar de moitas maneiras. Moitas. Véndoas gratuitamente aquí, e despois, se alguén as necesita para un evento, para unha boda, podes ir alquilar, para iso xa te digo, para series, para películas tamén alquilamos, que a cada un que disfrute según as súas necesidades. E bueno, vemos aquí que vedes moitos mobles, vedes moitos obxetos, pero arriba, na planta de arriba, estamos vendo agora en pantalla todo o que tes. Miles e miles de pezas. Solo de gaseosas debe de haber 400. Ou seja, tes pezas pequenas, pezas grandes, roupa, platos, de todo. E cousas desde €1, case que nadie pense que todo isto é caro, de eso nada. Costa menos que tomar un café. Ou seja, hai xente que pode vir aquí e levarse un recordo que ao mellor ten moita historia. Sí, mesmo peregrinos levan cousas así pequeniñas, dicen que prefieren comprar, ainda fai pouco estuve unha chica de Estados Unidos e dixo, non, para comprar por aí adiante que todo é igual, non levome daqui, e levou para as súas amistades cousiñas pequenas. Pois moitas gracias, Carmelina. Eu vou despedir esta conexión colándome por esta porta de aquí, que é unha porta máxica, porque imos coñecer realmente onde se agocha o segredo, porque todos estes mobles levan moito traballo e levan moita dedicación, non somente pois de conservalos aquí, senón moitas veces de reparalos, de restauralos, e imos coñecer a quen realmente fai esta maxa. Coidado, compañeiro, non te mates por aí. Imos pillalo no seu taller. Está aquí, imos coñecer a Luís, imos despedir esta conexión con Luís. Bos días, Luís. Hola, bos días. Contanos, que estás facendo? Pois mira, estou arranxando a base dunha mesa que estaba moi deteriorada e é do que se trata, de poñer o que está mal para que quede como estaba de nova. Pois moitas gracias, Luís. Deixámoste traballar con todo isto aquí, despedímonos con esta imaxe maravillosa de un auténtico artesán. Pois moitas gracias a vos. De Luís traballando aí nesa tenda de antigüedades. Bernardo, pouco se fala do arte eso dos cámaras cando van camiñando cara atrás, que van aí auténticas virguerías. Bueno, que maravilla de tenda, non? Sí, ten de todo. Que bonito, porque claro, son esas tendas, non, Gloria, que vas mirar, mercas algo... No, eu merco. E mercas. Sí, no, eu vou mirar, pero merco. Dicen, ai, que bonito, pero ao final eu salgo, sí. Sodes das que picades, non, desas tendas que logo, claro, sae dai material para películas, claro, como non. Hai reliquias aí, o mellor é as bambalinas, non, onde están aí facendo oficios, a parte interesa moito tamén. Claro, credes que se valora realmente o traballo, non, deses artesáns e de todas estas cousiñas? Eu penso que hai xente que sabe apreciar e que evidentemente, eu francamente valoro moitísimo. Valoro o seu traballo, valoro a súa dedicación, valoro
todos os oficios tradicionais que temos, que parecen tonterías, pero se hoxe busca un carpinteiro, un fontaneiro, un electricista, non os hai. Vaite buscar un ebanista, a ver onde É lo un topas. ebanista. Entón, eu penso que son traballos, de verdade, son oficios tradicionais Que moi traballan bons, moi bonitos, con tanto mimo. con cariño, e auténticas obras de arte. Sen dúbida. Bueno, como obra de arte, pois esa serie que triunfou o domingo nese primeiro día de emisión da